Estuvera degallando un rebolo, un carballo ou dous, porque traíamos o carro cheo de eso. E estaba unha das... E a moscas, ou que sei, as vacas non se me deixaban xunxir. Coller unha, e atala no xugo, que daba así coa cabeza ali torcida, como está, iba pola outra. Mas eu creo que estaban as moscas, porque as vacas eran mansas, pero facía un movimento, tirábamos co xugo, porque só quedaba así con unha voltiña na punta. Ai, Dios mío de mi vida. E apareceron de logas de baixo o ti Fernando e a familia, non sei se era de Inocencia ou que era desos estaban. E a viñeron e madre mía, acórdome que tiña as pernas arrebuñadas do carballo, porque claro, vas limpiando o carballo así ao rededor e vas quedándote cos pinchorrillos así. Sí. E non podía. E bueno, tantas voltas, eu choraba, e non podo levar o carro, vai ter que quedarse o meu carro aquí. E aqueles vexeu ti Fernando, ainda xa as tiñamos agarradas, logo, pois, atar o carro, era moi difícil tamén, a cabezoalla do carro, o sobeo, sí. O sobeo aquel, así, e había que atarlo con cuidado, porque se te soltaba, te quedaba o carro para lá. Sí, sí. Eso. Sí, todo tiña a súa... Todas as súas historias, sí. O sea que tamén non só ibas a escuadra a encher un saco de follas nun negrillo, sino tamén a degallar, non? Iba a degallar. A ripar follas non fui nunca. Porque non sei por que debía ser o traballo máis alegre, porque iban de vez en cuando as máis pequenas. Que era a Joaquina, que ripaban Pombariño tamén, iba... A Leonor e eu estábamos no fondo contra o do Paco cortando a freixos e non sei que para cargar o carro con follas e ela iba a ripar eso. E decíamos, o traballo máis bonito toca lela e a nos temos que andar aquí coa machada o sea que debía de ser eso. Igual engataba a millor. Pois eu que sei, o millor sería non sei se engataría mellor, pero e a mamá sempre igual era a que iba por os negrillos e sempre era a que subía nas faldas ou que hortábamos unhas gallas e ripaba no chao mentres outros era a que enchía o saco de follas. Sí, pero subir aos árboles a degallar, sí. Eso sí, a degallar, sí. Para traer os ramallos ou para ripar abaixo. Sí, sí que facíamos. Os carballos e que os degallábamos, sí.